E a xente que no eido do ideario comunista ou socialista ou simplemente democrático progresista, pois tamén foron víctimas da represión. Moitos, os máis importantes, pagaron coa vida, outros e outras o exilio de por vida, porque o réxime terrorista franquista durou 40 anos, e outros e outras o exilio interior e coa represión de exilio e coa perda dos medios mestres e as mestras e cantidad de funcionarios republicanos. O meu mestre